Despois nos van a explicar en que van a consistir as accións formativas e logo ao final eu direi algo se me queda algo por decir. Carmen, cando ti queiras. Bueno, pois o que presentamos hoxe é o ciclo de accións formativas e de consultoría que vamos a ter este ano 2021 no programa Compostela Móvese e que dá continuidade ás actividades de apoio ao sector empresarial que xa iniciamos no ano 2020 para axudarlles a reenfocar os seus negocios durante esta economía pandémica que temos que afrontar. Entonces, lánzase unha programación de curso que vos van a presentar a representantes da empresa Implicato, unha adxudicataria desta contratación, que está moi centrada naquelas necesidades que as empresas que participaron nas accións formativas e de consultoría do ano 2020 nos foron trasladando, non? Un pouco as temáticas nas que necesitaban traballar e nas que necesitaban mellorar. Como van a facer isto? Van a facer a través de unha formación grupal, pero sobre todo a través da realización de plans de mellora individuais para a súa empresa. Ademais, este ano temos a novidade de que todas as entidades, as empresas que participen nesta programación de formación e consultoría van a ter acceso a unha serie de recursos formativos adicionais e tamén a un boletín de información sobre convocatorias, axudas, plans de financiación e todas aquelas cuestións que lles axuden en definitiva a levar eses plans de mellora á práctica. É unha actividade que continúa cos obxectivos de apoiar o noso tecido económico pois donde peor o está pasando, donde ten máis necesidades de aprender e que está, polo tanto, integrado dentro do plan de reactivación económica e social do Concello de Santiago. Se vos parece ben, dou vos a palabra para que poidades explicar. Raquel. Gracias. Bueno, benvidas e benvidos a todos os que esteñades vindo tamén en streaming a presentación. Vos vamos a explicar así un pouco resumidamente o programa curricular. O contido explicou bastante ben Carme, despois se tens algunha pregunta pois aclaramos. Basicamente o ciclo formativo se plantexa tamén tendo en conta que está pensado para desde pequenas empresas hasta freelance ou comercio. Se plantexa como un programa, un ciclo de carácter permanente desde setembro hasta decembro, por temas de horarios e de adaptabilidade. Entón, o ciclo ten como 4 eixes temáticos. Un sería comercio, que é un dos sectores chave que comentaba Carme. Outro é sustentabilidade, que pode ser algo como se pode entender como unha temática transversal de interese para calquera sector. Outro que sería industria cultural e organización de eventos, que sería tamén sector, e novas formas de organización no traballo. Entón, dentro deses 4 eixes se plantea módulos formativos. No caso de comercio, hai un módulo formativo de retos para o comercio local, que contempla desde a omnicanalidade no comercio, técnicas de fidelización, o marketing aplicado ao comercio local e non sei, algún área? E venda digital, é verdade. E venda digital, efectivamente. Este empezaría o 22 de setembro hasta o 20 de outubro, en horario, a maioría dos horarios están previstos de 4 a 8, un día por semana, xeralmente para cada un dos módulos. Este en concreto sería, se non me equivoco, o mércores. Despois temos, dentro do que sería sustentabilidade, o módulo de economía circular, que empeza o día 14 de outubro ata o día 11 de novembro, tamén un horario de 4 a 6. E aquí digamos que a estrutura en principio do módulo sería a conceptualización da economía circular, falando de un pouco oportunidades e vantaxes que ofrece, análise do ciclo de mercado, o valor engadido do marketing verde, ecodiseño e ecoinnovación e despois modelos de transición para a economía circular. Por iso decíamos que en realidade era algo transversal. Despois temos en industria cultural e organización de eventos, é o único que contemplan 2 módulos diferenciados. Un que sería para organización e deseño de eventos en épocas de pandemia. Entón, aí é un módulo que se distribúe en 4 sesións de 2 horas cada un, en total serían 8 horas, e está basicamente pensado para explicar como deseñar eventos a través de streaming, técnicas para medir o seguimento, ferramentas de captación e, en menor medida, protocolos de seguridade adaptados a eses eventos. E despois hai outro módulo complementario a este que ten unha duración máis longa, ten 5 sesións de 3 horas cada un, que de alguna forma profundiza nos protocolos de seguridade, pero tamén un pouco no marco, na contextualización dos cambios que vai haber no sector cultural e que está habendo, porque xa non é unha cuestión de futuro, é unha cuestión de presente,
polo tema do COVID, incluídos temas de comportamento social, de cambios de mentalidade a hora de consumir cultura e de como xerar tamén protocolos para reducir, digamos, o impacto do COVID na xestión ou no deseño incluso dos propios servicios culturais. Perdón, me quedaba o horario deste último, que sería do 11 de novembro ao 9 de decembro, e neste caso horario de 5 a 8. Vale, e despois o último sería relacionado, tamén transversal, relacionado coa organización do traballo, teletraballo eficaz, que tamén se considera que pode ser aplicable a prácticamente calquera sector. Sería do 18 de novembro ao 25 de novembro, de 4 a 8, e neste caso son 4 sesións de 3 horas cada sesión. E basicamente sería o traballo como ferramenta a hora da conciliación, a que é unha parte importante de perspectiva de xénero, que ademais é algo moi importante a tratar con todas as empresas, porque o cambio empeza nas propias empresas. Despois hai como dúas vertentes, o teletraballo de cara dentro da empresa e o teletraballo de cara fora, o sea, como pode afectar ou como podemos utilizar o teletraballo e encaixalo na relación cos clientes externos e cos provedores. E despois un pouco liderazgo a través do teletraballo e temas de xestión de equipos e traballo en equipo nunha empresa que ten ou que pretende ter ferramentas de teletraballo como mecanismo de organización, digamos, non? E en principio este sería o programa formativo. Non sei se tedes algunha pregunta ou algunha dúbida ou algún horario que especificar. Cando se pode empezar a contar a xente e onde? Ok, hai un proceso de inscripción que empeza o 17 deste mes. Perdón, sí, perdón, aí explica a Tania, porque Tania é a que controla o proceso de captación. Vale, o proceso de inscripción, o período comezaría agora e en principio sería ata o 17 deste mes. Sí que é verdade que como os módulos están repartidos durante estes meses, o que se vai a facer é habilitar como outro período de inscripción, digamos como ata uns días antes de que empece ese módulo concreto. Vale, pero como as prazas son limitadas, porque son cursos que teñen prazas limitadas ao levar tamén unha parte todo de titorización e de deseños de plans de mellora, o que se pretende é que canto antes a xente se inscriba e se cubran esas plazas, digamos, que van por esa orde de inscripción. Entonces o que se pretende é que se fagan esas inscripcións antes do 17 deste mes, aínda que se reforzará esa captación xusto antes de que empecen os seguintes módulos, antes de cada módulo. Os módulos son online, entendo, non? Sí, a formación é virtual. E que nos imparte? Bueno, que profesionais do sector, pero se pode Sí. dar algún nome. Sí, profesionais do sector, depende un pouco de cada módulo. Temos, por exemplo, Agustín Pérez, impartería os módulos de eventos en pandemia e de produtos e servizos culturais. Pablo López, todo o que ten que ver co teletraballo, tema de xestión de equipos, liderazgo e demais. Economía circular o impartiríamos dende Implicatum, desde a propia empresa, e o de comercio local tamén. Entendo que este tipo de eventos xa fixeches o ano pasado, pero era do mesmo estilo de adecuación a cultura tecnolóxica ou era a primeira vez? O ano pasado lanzouse unha programación extraordinaria a través da web de emprego da Axencia Local de Colocación de Formación, un pouco para afrontar as necesidades de formación urxentes que se detectaban tanto nas persoas desempregadas como nas persoas que estaban en situación de ERTE como no empresariado. E hai temas que sí que se repiten, no seu momento sí que xa se falara de teletraballo, de todas as medidas de seguridade COVID na empresa e demais. E paralelamente a esas actividades de formación online, se vos acordades, lanzábamos un programa de consultoría para pequenas empresas, autónomos e comercio, para axudarlles a reformular nos casos que fose necesario facer incluso plans de refinanciación en colaboración coa Cámara de Comercio de Santiago para afrontar esa situación urxente.
A diferencia destas actividades con respecto ás que dixemos o ano pasado, que as outras eran de shock, de urxencia, e estas veñen xa despois dunha reflexión, non? De leccións que podemos aprender, que moitas veces as aprendemos en conxunto coas empresas coas que traballamos, e como podemos facer desas aprendizaxes un recurso formativo para o resto do tecido económico da cidade. E despois dun ano no que obrigatoriamente casi todo o mundo se tivo que adaptar de alguma maneira ao mundo das tecnoloxías, un pouco como é a radiografía, non sei se me podes decir do sector, de a xente adaptouse a eses cambios, hai quen quedou desligado, é necesario máis deste tipo de iniciativas, como está a situación agora? Pois mira, resúmese moi ben no título do último curso que presentamos, Teletraballo eficaz. É dicir, unha cousa é facer as cousas porque non se queda máis remedio en situación de urxencia e outra cousa é facer desa situación unha ferramenta útil de traballo. A pandemia trouxonos moitas consecuencias negativas, pero tamén nos trouxo aprendizaxes positivos, sobre todo en fórmulas de traballo alternativas á presencialidade e que ademais teñen un impacto positivo sobre outras cuestións como pode ser a conciliación familiar. Entón, sí que temos que facer esta reflexión de intentar extraer as boas leccións para aprender delas, pero claro, non é o mismo ter implantado o teletraballo que saber dirixir un equipo de teletraballo. Non é o mesmo ter a plantilla na casa que ter a plantilla conectada e traballando en rede. E o mesmo pasa un pouco cos eventos, non? Non é o mesmo facer un evento que simplemente o puñamos en pantalla e o retransmitíamos que facer un evento onde todos os públicos dende lugares remotos poden participar, interactuar, facer networking e levarse aprendizaxes semellantes ás que terían nun evento presencial. Entón, ahora, digamos, o que queremos facer é dar ese salto de calidade para ver de todo isto malo que nos pasou, que cousas boas podemos aprender. Sí, de alguna forma aí, de cara á planificación do ciclo formativo, de forma casi si queres transversal a todos, o plantexo, digamos que o pensamento de base este que está dicindo Carmen, vamos a dar un salto cualitativo de afrontar a situación e utilizar as ferramentas, porque non nos queda máis remedio, porque é un mecanismo de afrontamento, a sacarlle o maior partido e integrar unha estrategia do negocio, como valor engadido. Esa é, si ti queres, a principal diferencia. Entonces, a nivel de radiografía, en xeral, eu entendo que o tecido productivo de Santiago se adapta, está adaptado, porque non lle quedou máis remedio, pero unha cousa é que te adaptes e outra cousa é que realmente se seas capaz de diferenciarte a través desas ferramentas tecnolóxicas. Ese é o objetivo desta segunda fase. A primeira era falar desas necesidades, identificar esas necesidades principais, e a segunda xa é saltar a profundizar moito máis como integrar todas estas ferramentas no teu modelo de negocio e de desenvolvemento de negocio e de mellora. Ese é un pouco o salto que se vai a facer. Ahora, sí que é verdad que eu creo que de xustiza reconocer que efectivamente o tecido productivo se adaptou bastante ben á situación do COVID, pero tamén é un obrigado concello poñer ferramentas para mellorar todavía esa abordaxe, que é un pouco a intención do Concello, entendendo que efectivamente están respondendo ben, pero necesitan apoio e estrutura e ademais o demandan, por iso se fai este tipo de actividades. Que ademais estamos tamén, o que se está vendo, estamos tamén en un cambio de paradigma. Hai novas formas de consumo, hai novas formas de traballo, hai novos produtos, digamos que todo eso está cambiando, entón ser capaces tamén de adaptarnos e facer des unha vantaxe competitiva, integrando todo eso nos negocios, nos profesionais, e demais, é unha forma de anticiparse tamén a ese cambio que se está producindo. Preguntamos ao Ministerio de Galicia, cantas prazas hai? Pois, en principio, hai 15 prazas para cada módulo formativo. Tantos módulos? Son 5 módulos. De alguna forma, pois, se sirve para resumir, amarra, como hai 4 eixes temáticos, serían 15 prazas por eixo, excepto o de cultura, industria cultural e eventos, que serían 30, porque hai 2 módulos, para que se entenda un pouco a estrutura xeral. Bueno, pues, pola miña parte, O micro. simplemente o que vou asinalar é algo que en realidad é evidente. É dicir, estamos pasando, e non acabamos de pasar, unha crisis enorme que é a derivada do COVID, que o decía moi ben Carmen, todas as crisis teñen elementos moi negativos, pero teñen sempre comportan un elemento positivo, que é que aceleran cambios que xa estaban aí, pero que en estes procesos sofren un acelerón
enorme. E desde o punto de vista da digitalización, da incorporación de novas tecnoloxías, de toda unha serie de cambios, xa estaba aí, simplemente recibeu un acelerón enorme. E agora o que se trata é de adaptarse a ese novo escenario, que en certa medida está feito, e sobre todo de rentabilizar ese novo escenario. Outra das cousas que teñen boas as crisis é que nos poñen a todos en igualdade de condicións. Antes da crise normalmente hai un que vai diante e outro que vai detrás. Pero despois da crisis ese orden pode cambiar. O mellor que vai detrás se pode poñer diante, porque ten unha oportunidade. De alguma maneira as crisis nos igualan a todos, porque din, todo isto que ti tiñas no que ibas ganando, eso xa non funciona. Por lo tanto, ahora ven outra cousa nova e é unha oportunidade extraordinaria para aqueles que o mellor non iban tan avanzados antes e, desde logo, é unha necesidade tamén para aqueles que o mellor iban moi ben antes, pero para seguir indo moi ben agora, teñen que facer esos cambios e esas transformacións. E nós o que tratamos de facer é varias cousas. Por un lado, axudar a que o tecido productivo poidera sobrevivir a esta situación, porque o primeiro que hai que conseguir é que todos cheguen vivos a un escenario no que poidan salir de novo. Por lo tanto, foi axudas para conseguir chegar a ese punto, axudas para conseguir que esa renovación tecnolóxica e esos cambios se leven a efecto, e un dos cambios máis importantes é o que fai referencia á formación. É imposible, nin sirve de nada cambiar a tecnoloxía se as persoas que a teñen que manexar e que a teñen que xestionar, eles non están adaptados para poder utilizar esa tecnoloxía e esos novos instrumentos. E, bueno, pois, eu creo que en Santiago, igual que en xeral en toda España, debemos sentirnos bastante satisfeitos de como se foron adaptando os sectores. É dicir, os datos económicos que temos do segundo trimestre do ano e máis aínda os do terceiro trimestre do ano serían completamente impensables se non se houberan producido esos procesos de adaptación. Por lo tanto, debemos estar satisfeitos, pero, lógicamente, temos que seguir cara ao futuro, xa con unha estrategia que ahora non pode ser a mera supervivencia, sino que ten que ser a completa adaptación e a conversión en unha oportunidade de todo aquilo que nos xurde por necesidade, no ámbito turístico, no ámbito cultural, tamén no comercio, que é probablemente o sector que ten a situación máis complexa, precisamente por algo que é o cambio de paradigma, o cambio de ámbitos de compra por parte de moitas persoas, non? Pero, bueno, eu creo que nós estamos en unha moi boa posición para aproveitar este escenario e para salir fortalecidos de él. Hai por aí unha liña de axudas ao comercio para a adaptación tecnolóxica que vai sacar o Se vai a sacar, queremos resolver este mes a última convocatoria, que é a de maio, e estamos preparando xa nova convocatoria de axudas unha vez resolta a anterior. Non queremos ter dúas convocatorias abertas. Eu espero que este mes se poidan facer efectivas as axudas de comercio e a partir de aí estudiaremos. Sabendo algo que ouvimos este mes de agosto. Este mes de agosto, desde o punto de vista turístico, foi espectacular. Dizer que foi bo non é xusto, foi espectacular. Sin embargo, desde o punto de vista das ventas do comercio, non. E tamén desde o punto de vista da actividade cultural, a recuperación está sendo máis paulatina. Pero se nos ofrecen oportunidades de todo tipo. Falábamos, por exemplo, todos estes programas mixtos, parte online, parte presencial. Bueno, nos están permitindo chegar a sitios onde era impensable que chegáramos antes. É dicir, que nos ofrecen tamén un espacio infinitamente maior. Por lo tanto, temos que aproveitar todo eso. Por que nos está reflectindo nas vendas do comercio? Temas dos datos? Ainda non teño datos terminados, pero da mesma maneira con que a hostelería, con relación ao mes de agosto do ano pasado, probablemente estamos falando de incrementos que poden rondar o 200%, en algúns casos máis. Non é esa a situación con relación ao comercio. Por lo menos eu non teño esa percepción. Xa non lo dirán eles.
o gallato vera, non? Pero, e tampouco no mundo da cultura teño unha percepción de ese calibre. É certo que ora ven setembro, que é un mes que nos vai marcar moito a pauta de como van as cousas. Porque hasta ahora o gran éxito foi que os españoles viaxaron moito máis por España e viñeron a Galicia e a Santiago. Pero o turismo británico, o alemán, o canadiense, o polaco, o italiano non veu nesa mesma, vamos, ninguna proporción parecida, pero confiamos en recuperalo paulatinamente a partir do mes de setembro. Outro tema? Non hai máis este tema. Supoño que escoitaría as últimas declaracións do Papa Francisco, non sei se o Concello ten algunha nova de confirmación de que vai a vir sí ou sí. Non hai ningún comentario que poida facer sobre as declaracións do Papa Francisco, máis que dizer que nós estaremos moi felices de recibilo en Santiago de Compostela. Non saben nada ainda. Eu non sei nada que poida contar. Por lo tanto, aí nos quedamos. Nós estamos moi contentos e esperamos ter a oportunidade de recibilo en Santiago como se merece e, bueno, particularmente tuve a honra de participar nas visitas dos seus antecesores Bieito XVI e Xoan Paulo II e desde logo todos os anos de Santiago estaríamos moi felices de recibir ao Papa Francisco en Santiago. Nada máis. Acabamos.